Hai uns 7.000 anos, as persoas descubriron os metais e empezaron a utilizalos, iniciándose así a última etapa da prehistoria, a idade dos metais, que remata coa aparición da escritura e o inicio da historia. Os primeiros metais utilizados para a elaboración de adornos, instrumentos e armas foron o ouro, a prata e o cobre. A estes metais pódeselles dar forma moi doadamente, petando neles en frío cun martelo. Mais adiante, estes homes e mulleres observaron que os metais se fundían ao ser quentados a altas temperaturas e volvían a endurecer cando arrefriaban. Dese xeito, era moito máis doado darlles forma e o tamaño desexado. Co paso do tempo, tamén aprenderon a mesturar metais para obter aliaxes máis duras e máis resistentes. Da mestura ou aliaxe de cobre e estaño naceu o bronce, co que elaboraron algúns utensilios de traballo, machetas e punzóns, pero o que máis fabricaron foron armas. Nesta época, as aldeas foron medrando e convertéronse en poboados, e máis tarde en cidades, algunhas delas habitadas por miles de persoas. Nas cidades apareceron novas ocupacións, guerreiros que defendían a poboación, sacerdotes que se ocupaban dos ritos relixiosos e comerciantes que se dedicaban a comprar e vender produtos. Algunhas persoas enriquecéronse e adquiriron unha situación privilexiada frente ao resto da poboación. Nesta época, producíronse inventos moi importantes que foron cambiando a vida das persoas, como foron o arado, que coa axuda dos animais permitiu labrar máis terra en menos tempo. Tamén apareceu a vela, que facilitou que os barcos se desprazaran debido á forza do vento. Por último, hai que destacar a roda, que mellorou o transporte por terra e permitiu construir carros para trasladar mercadorías e persoas. Nas sociedades agrícolas avanzadas erguéronse unhas grandes construcións chamadas megalitos. Estes realizábanse con enormes e pesados bloques de pedra de grandes dimensións. Os principais monumentos megalíticos son os menhires, os dólmens e o crónlech. Os menhires son grandes pedras alongadas espetadas verticalmente no chan. Os dólmens son grandes pedras verticais cubertas por unha lousa colocada de forma horizontal. E os crónlech son grandes pedras verticais colocadas formando círculos.